Micheli. A expresidenta argentina Cristina Fernández acode por primeira vez declarar como imputada nunha causa por corrupción. Un golpe máis para a expresidenta e a súa familia, cercados pola xustiza en diferentes procesos por presunto enriquecimento ilícito durante o seu goberno. É a segunda vez que Cristina Fernández comparece ante a xustiza dende que deixara a presidencia da Argentina hai case un ano, pero esta foi a primeira na que o fixo por corrupción, como investigada por irregularidades na concesión de obras públicas durante o seu mandato. É unha maniobra formidable de persecución política, de hostigamiento mediático, que non é original. Vemos tamén en Brasil con respecto al expresidente Lula. A exmandataria non respondeu ás preguntas do xuiz e solicitou a nulidade da causa, que a responsabiliza de beneficiar a un estreito colaborador, Lázaro Báez, detido por xestionar unha suposta rede de branqueo de diñeiro, e a coñecida ruta do diñeiro K que tamén salpicos Kirchner. Pero estas non son as únicas frentes abertas para Fernández. Mentre ela comparecía nos tribunais, a xustiza tasaba as súas propiedades do sur do país no marco da causa Los Sauces, que investiga a ela e os seus fillos Máximo e Florencia por suposta manipulación de documentos públicos en favor das empresas das que participan como accionistas. Ademais, un integrante do Tesouro Nacional acusou unha recentemente de cobrar dúas pensións de xeito irregular. Para a líder peronista, este cerco xudicial só pretende desviar a atención dos verdadeiros problemas que asegura está atravesar o país.